Aquí iniciamos a visita a fábrica de patacas fritidas Bonilla a la vista. Este é o almacén das patacas crúas. Aquí gárdanse en sacos as patacas colleitadas polos campesiños na terra. Como son tan grandes e pesan tantos kilos, empréganse estas grúas para que as patacas vayan saindo pouco a pouco por esta cinta transportadora. Nesta tolva quítanselle as raíces e a terra. O seguinte paso é chegar á máquina peladora. Esta máquina peladora quítalle a pel e failles o primeiro lavado. Esta escuma que vedes aquí é o almidón das patacas. A continuación, xa peladas, chegan á cortadora. Esta máquina cortadora consegue que as patacas hayan cortadas moi finas. Eso se consigue gracias a estas cuchillas que teñen no seu interior. Xa cortadas, lávanse e pásanse outra vez por auga con sal. Esta máquina tan longa é a fritidora. Está chea de aceite moi quente e, como vedes, xa saen as patacas fritidas. Aquí seleccionanse e sepáranse as patacas que non están ben. Mentres as patacas seguen o seu camiño para ser embolsadas, esta máquina vai desfacendo un rollo de plástico para convertelo nunha bolsa. Estas pequenas máquinas son pesadoras. Pesan a cantidade xusta de patacas que vai entrar en cada bolsa. Esta é xa a embolsadora. Xa temos patacas fritidas nas súas bolsas. Estas bolsas gárdanse en caixas que se pechan con un precinto. E por último, chegamos ao almacén das patacas fritidas. Aquí gárdanse esperando ser transportadas ata os lugares onde se consumen ou se compran. O transporte faise en camións e camionetas. E ata aquí a visita á fábrica de patacas fritidas Bonilla a la vista.